Bueno, estamos en Paradela, donde un concello fai un auténtico milagro cultural desde fai 16 anos xa, para 17 con este certamen literario. E na mesa, aparte do alcalde e o secretario do concello, están representados os tres fillos predilectos do concello de Paradela: Ángel, Jesús, Manuel. En fin, un concello que sabe honrar a súa xente e honrar, de paso, as letras galegas nacidas en Paradela. Fala a continuación, abre o acto, o alcalde de Paradela, José Manuel Mato. Boas noites, benvidos a este acto tan entrañable que moi ben estaba explicando Xulio Xid. Teño que comenzar por agradecer a presencia de todos, pero do xeito especial, pois como non pode ser de outra maneira, os fillos predilectos que hoxe nos acompañan. E dicía moi ben Xulio que Manuel está aquí moi ben representado. Manuel leva con nós moitos anos, desde que se foi ao Horto de San Miguel, como el dicía, onde descansa, mirando hacia as terras de Páramo, pois a través da súa familia, a súa viúda Irene, seu fillo Enrique, seu fillo Santi, a nora Mari, e o artista, e supomos que tamén vai ser un home de letras e da sensibilidade do seu avó, Carlos, son os que representan aquí, aparte de que sempre está no noso espírito, está axudándose a calacar este certamen literario adiante que, como dicía Xulio, eu non sei se terá un premio tamén extraordinario a nivel mundial, eso de que cheguemos a casi 9.000, a casi 1.000 obras presentadas este ano, ao haber cambiado o xeito de tramitación, admitíndose por internet, pois non deixa de ser para Paradela un orgullo importante, non? Bueno, temos que tamén saludar, indudablemente, as persoas que hoxe nos acompañan aquí, a ganadora de poesía, doña Beatriz Lorenzo de Orense, acompañada do seu esposo, e supoño de alguma familia máis por aí, ou amigos, non? Que claro, se vemos os seus currículos, danos a realidade e a categoría deste premio, non? Tamén están premiados tamén en poesía para César Marcial González Vigo, que tamén, volvendo a unir as palabras de Xulio, de como é un círculo Paradela nun espectro de anos e cousas, teño que lembrar que Marcial González Vigo facía un programa na Radio Popular de Lugo que se chamaba A Carón. Entón tiñamos un personaje singular en Paradela, que moitos apreciábamos moito, todo o mundo, se chamaba Emilio da Matanza. E interviña ese programa, contando contos de Paradela, contando contos da súa terra, falando incluso de como era un gran aficionado ás plantas, a enxertar, a hablar. Pois Marcial foi un home que tamén axudou a Paradela naquela década prodigiosa, digamos, de despegar un pouco Paradela do letargo que tuvo, e hoxe é un orgullo para nós telo con nós, gañador dunha cesi, precisamente con obra que dedica tamén a Paradela. E temos outra persona moi importante aquí entre nós, don Pablo Núñez. Esta persona foi finalista do Premio Planeta, daí que solicitei fai un pouquiño o nivel do noso certame literario, non? Cando temos aquí a un finalista de todo o Premio Planeta que vai a recibir unha cesi deste humilde certame literario de Paradela. Además, esta persona tamén está vinculada con Paradela por outra, digamos, movimento do noso poeta que debe estar unindo os fios por aí para que sucedan estas cousas. O seu Souro ten un vínculo con Paradela importante, pois que fará 2 anos, 3, 4, non me acordo xa, a través do noso fillo proxecto Xesús Mato nos fixo chegar a idea de que quería donar a esta biblioteca, que aí arriba está para todo unha importante enciclopedia, importante pola súa valía, que se lle pode ver polos seus números, extensísima, e desde logo unha reliquia que temos aquí con moito cariño que nos donou o doutor don Carlos Fernández Macía Moreira, perdón, a él moitas gracias, estamos esperando a visita dele e da súa esposa aquí, que quedará o noso fillo predilecto e bon comunicador Mato de traérnoslo por aquí tan pronto como poda. Bueno, entre todos os demais, saludalos especialmente aos nenos do Colexio de Paradela, o seu director ao frente, que hoxe nos van a facer tamén un obriño, algo así nos teñen preparados, non? E logo, pois nada, sentirme moi feliz como alcalde de ver o éxito que está tendo este certame, porque é unha comunión perfecta entre a ciudadanía, o pueblo e por nosos emigrantes, non?
Nos a través deste certamen estamos en Argentina, estamos en Suiza, estamos en Estados Unidos, un compañeiro de seminario tamén que recibe estas obras ali en Miami, tamén fai Patria de Paradela. Estamos no mundo inteiro. Eso é importante como pueblo humilde como Paradela. E para non cansalos moito, pois nada, paso a ler o prólogo que dixen con motivo desta 16ª edición, que di así: Manuel Rodríguez López, destacado escritor, deixou entre nós memoria grata de home entrañable, amador da súa terra, escritor comprometido e galego en Cataluña ou en Galicia, consciente e exercente, defendendo o idioma e a cultura como os nosos bens máis prezados. Deixounos unha obra literaria en prosa e verso que reivindicou e reivindica a nosa terra, a nosa xente, defende os traballadores, exalta a cultura herdada dos nosos devanceiros e ten a Paradela como o seu gran norte, como punto de orixe e de destino, e como lugar mítico soñado, fito do gran camiño dos cristiáns a Santiago de Compostela. E deixounos unha familia que ao manter vivo o seu recordo, como a familia de Manolo fai, evidencia como debe de ser un núcleo familiar, onde os valores tradicionais, religiosos, galegos, humanos, sobreviven ás persoas e axudan a seguir unha traxectoria firme e recta cara ao futuro. Foixenos físicamente Manolo Rodríguez, e quédanos a súa familia, a súa viúva Irene, os seus fillos Enrique, Santi, a súa nora Mari e o seu neto Carlos, que co contorno numeroso de apoios familiares preséntanos a cotío a testemunha de amor e de lembranza que para nós quixéramos cando o momento se presente. O Concello Paradela, consciente da débeda permanente con quen tanto quixo esta terra e tanto a serviu, fillo predilecto deste Concello, organiza anualmente o certame Manuel Rodríguez López, de narrativa e poesía na súa memoria. E connosco, o Goberno Municipal convocante, está todo o Concello, entendido no senso máis amplio como o conxunto dos seus habitantes e a familia de Manuel, que co paso dos anos e pola garimosa relación existente foise convertindo na familia do Concello de Paradela a que todos queremos. Nesta nova edición da anual publicación de Paradela efectúa para recoller os traballos premiados no certamen efectuada, quería dicir, presentamos os poemas e narracións correspondentes á 16ª edición, na que o xurado tivo o difícil traballo de elixir entre 72 poemas e 86 narracións, a imensa maioría dunha gran calidade. Para o Concello de Paradela e para mí como alcalde é unha grande satisfacción e orgullo poder presentar este anual resumen do certame literario na honra do noso fillo predilecto, que constituye o tomo número 16 da colección literaria que leva o nome de Manuel Rodríguez López, que se ten convertido nun certame que supera todas as fronteiras, tendose recibido orixinais de toda España e diversos países de Europa e América. Honrado o noso literario e amigo, Paradela engrandécese as súas letras e supera as barreiras xeográficas para fazer chegar a todo o mundo a memoria dun home xeneroso e bo que amou sin límites a súa terra e viviu sempre pensando nela. Moitas gracias. A continuación, que se incorporará porque manifestou que xere un pouco máis tarde, pois o gañador do premio narrativa, Xosé Manuel do Parque.